Bueno, pues o carbón vegetal é moi difícil de elaborar. Había que arrancar a luz, porque a luz hai nas que delas facían bolas, moitas bolas os rapaces daquela que se xogaba ao billar cos bolos. Entón, arrancaban esas luces un montón delas. E, unha vez arrancadas unha partida grande, porque cando facían igual facían se, cinco ou seis cargas ou máis, menos poucas veces, porque era caro facelo. Había que facer un hoyo moi grande na terra. E limpiábase ben e despois ali puñan esas cepas. E queimábanas todas, iban ardendo e queimábanas dunha forma que ardían, pero non pasalas. Había que queimalas, pero sin pasalas. Porque se pasaban, se as pasaba, perdían a calidad. De suerte que os carboeiros xa estaban moi preparados, que eran señores paisanos da aldea, especialmente onde se fazía máis todo era na Fonsagrada, no partido e ayuntamiento da Fonsagrada. Despois había pueblos que lle podo nombrar unha dúzia deles onde fazían carbón. Vamos a elaborábamos que elaboración. Pois nesa elaboración facían ese hoyo tan grande e queimábano desa maneira. E unha vez que o queimaban todo, sin pasalo nada, pois había que cubrirlo todo con terrós, con componente do campo, con terrós que non respirara pouco ni moito, porque se respiraba, ardíalles todo. E entón ali quedaba iso intacto, non respiraba nada, e igual facían oito cargas, que dez cargas, que máis. Máis de 10, 12 nunca, porque era un hoyo moi grandísimo. E iso xuntábanse ou dous ou tres amigos ou familia. Era como o facían. E despois, unha vez feito, sacábano e envasábanse en sacos e portábano a meira en caballerías que tiñan que vir levantarse así ás 2 da mañá, se cadra, ou antes, para vir cunha carguiña a Meira, porque era moi lejos. Había que vir dun punto que se chamaba, por exemplo, pois Mourisco, outro punto chamábase, a ver, Vilares. Eran os puntos claves donde había cepa. En Oleiras tamén había cepa. Bueno, en sete ou oito pueblos, non vamos deixar un por un, sete ou oito pueblos viñan con ese carbón. É como a veces non tiñan medios, pois teían menos, se tiñan medios de portala, porque cando chegaban a Meira vendían canto chegaba, canto colían. O sea, na máis chegar, xa vendían todo. Que se poñían na plaza de Meira. Era o artículo número un. Se si o non poñían, xa vendían todo.